Hoy se presentó en la Universidad de Vigo la asamblea final del proyecto europeo Solid Iberagro, que se celebrará los días 13, 14 y 15 de mayo en el Monasterio de Santo Estevo, en Ourense. O proxecto que pretendía a Comisión Europea era que desenvolveramos prácticas de manexo agrarias que contribuisen a reducir os inputs externos na agricultura, é dicir, reducir o uso de fertilizantes de síntese química, o uso de pesticidas, porque supoño que moitos sabedes, e é bastante polémico ás veces, que a Comisión Europea ten o obxectivo de reducir o uso deste tipo de sustancias para o ano 2030 e pretende que a través destes proxectos pois lle demos ferramentas para podelo conseguir sin que os agricultores sufran mermas nos seus ingresos. A lo largo de los últimos años ha reunido a 22 socios de 7 países que han trabajado de forma conjunta para entender cómo las prácticas agrícolas pueden favorecer la biodiversidad edáfica y contribuir a una agricultura más sostenible y resiliente. Este proxecto entra dentro do que é a agricultura sostible e a alimentación, e nos permitiu, pois, tanto o Campus Auga como o Campus de Ourense, pois, poder internacionalizar. Xa se falou aquí, 7 países diferentes, 22 centros de investigación, sempre con socios estratéxicos para nós como Inorde, a Diputación, coa que sempre colaboramos, e que nos pon pois moitas eivas que temos na universidade, como poden ser campos experimentales, sempre o Inorde sempre nos pon ao noso servizo pois, todos estos campos experimentales para poder facer estos estudios. E consideramos desde o Inorde que é fundamental conservar o medio natural como motor tanto de sostibilidade como de riqueza económica e social. E, polo tanto, temos que aproveitar os nosos recursos, como digo, en unha provincia agraria como é Ourense. Una cita clave que reunirá a expertos europeos en Ourense para intercambiar conocimientos y trazar el futuro de la agroecología desde una perspectiva científica y comprometida con el medio ambiente.